Parking Santa María Nai. O parking máis barato de Galicia. Hola, que tal? Bueno, estou aquí para cumplir con encarga que me fixo Badal Novas, que me convidou a falar un pouco dos libros, bueno, que estou a ler durante este período de confinamento ou lecturas que poida recomendar para dar ideas a alguén que o mellor que ir a ler e, pois, outorgar unha humilde suxerencia. Ao que me presto gustosamente. Moitas gracias, Badal Novas, por convidarme a este espacio. Nada, bueno, para comenzar vou a falar un pouco deste libro que escribín eu, que se chama Banda Sonora Orixinal e resultou gañador do concurso, cuarto concurso Balbino de relatos promovido pola Fundación Neira Vilas, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, entre outras entidades, algúns concellos do interior. Bueno, esta pequena noveliña curta que conta a historia dun músico galego que se ven a obriga de emigrar e acaba remata por dar cos seus osos na latitude sureñas, na zona do deserto de Tabernas en Andalucía, donde noutrora se grababan, se filmaban películas do oeste. Bueno, algunhas superproducións de Hollywood, pero na meirande parte películas de baixo presupuesto. Entón, bueno, este músico galego que se ve na obriga de emigrar acaba por poñerlle a banda sonora a unha desas pelis, un espagueti western que lle chama unha desas pelis do oeste de baixo coste. E bueno, aí se produce un crime no que no contexto da grabación da peli. E bueno, se vai desenvolvendo unha trama cunha serie de sospeitosos e sospeitosas. E bueno, eso máis ou menos do que trata. Se me permitís, vou a ler o primeiro capítulo moi rapidiño para que, bueno, para chegarvos este anaco de literatura que me gustaría compartir con vosco. O primeiro capítulo deste banda sonora orixinal, que por certo ten a foto da portada, a foto da capa e do carballiñés Carlos Peteiro. O primeiro capítulo, que se chama En algún lugar do afastado oeste, di así: ía calor abondo aquela tarde. O astro rei dedicárase a quentar con a fouteza durante todo o día. Un trisco de aire xentil erguérase temesiño en abogacía dos máis abafados para otorgarlles algo de ventura. De socato, unha poeira alzouse con indecisión para cegar por un intre a visión dos combatentes. Dous homes de moita soina tiñan a firme intención de arranxar as súas diferenzas após aquela liorta de sobra coñecida. Unha gota de suor escorregábaselle con cachaza pola fronte abaixo a Perkins, que tiña o pucho abaixado e un ollar de inimizade cravado no adversario. Na outra beira, e coas mans preto dos petos do pantalón, atopábase Jack Claypole, fitando cun xesto desafiante o home que tiña o seu carón, tan só uns poucos metros por diante. Recendía a tensión e o oscuro e sanguento cheiro que posúe a morte cando non se achega dun xeito doce e apracible. A liturxia daquela contenda era ben sabida polos espectadores que, agochados nos pasamáns e aveirados nos soportais, agardaban a resolución daquel duelo entre os dous pistoleiros máis veloces da contorna. O motivo da disputa semellaba ser o fado dunha dama cuxo amor se debatía entre ambos. O son dos cabalos galopando lonxe era o único que posuía ousadía semellante como para rachar o cerimonioso silencio que servía de preludio para o sempre vaidoso ritual premortuorio. Un home de avenciosos dedos apresurábase a tomar as medidas das siluetas dos corpulentos contrincantes para fabricar os cadaleitos que puidesen gorecelos. Un sol de xustiza non era impedimento para que aquel home barbado lucise unha enoitada vestimenta na mentre se aguraba a anotar as polgadas que lle cumplirían para confeccionar ataúdes ou xeitos finados. Claypole ripou o sombreiro da testa e arrebolouno contra Chan sen tino ningún. Semellaba que non lle importaba o destino inmediato da prenda, nin quedarse en tornar o sol. O seu ollar cruento desviárase por un breve instante da figura de Perkins para enfocar o chapeu cheo de pó. Parecía talmente como se estivese asinando a súa despedida. Na outra beira,
Perkins espreitaba o mentre esguindaba unha cabicha ao chan e lle pasaba o pé por riba con xenreira, como simbolizando o que desearía facer cos miolos do homesito no outro costado. Sen retirar a mirada desbrancuxada faciana de Claypool, apañou unha manchea de area do chan e esfalouna devagar. Non tiña apuro ningún. Todo semellaba pertencer a un macabro rito de algún ignoto código dominado polos máis avizados pistoleiros. Cuspiu unha lapada e mudou o seu rito cada vez máis serio. Ergueito como un buxo, engredellou os ollos nunha tensa madeixa que enfiaba até a ficticia liña que traspasaba as lindes do machín do seu oponente. Cumpría saber cales serían os movimentos precedentes ao disparo para anticiparse con celeridade. Tentou espreizar os músculos e dispúxose presto. Ambos deron media volta, como era de lei. Son escaso vento zoando, resgaba agora mínimamente o silencio ata que o son daquel disparo asolagou os oídos dos presentes. Perkins caeu o chan de súpeto, como se o seu esqueleto estivese feito de puro chumbo. Claypool fora máis rápido en ceibar o revólver da funda e a fume de carozo espetou un disparo no corazón daquel home de ollos tan azuis como un ceo escintilante e completamente despexado. Estomballado na superficie, o sangue botaba fío do corpo da vítima. «Corten, corten!», berrou o director da película entre acenos, ao tempo que se erguía bruscamente dunha cadeira agachada no medio dun feixe de cámaras. Bueno, pois este era o primeiro capítulo deste banda sonora original, desta novela curta, que vos recomendo, pois, se tedes a man ou se podes descargar na biblioteca digital que se abre dende o Conxunto de Bibliotecas de Galicia, que lengalego.gal, me parece que, entonces, ou se non podes buscar no buscador en Google, e aí podedes procurar os fondos bibliográficos das bibliotecas de Galicia para descargar libros nesta época na que non podemos acudir a comprarlos a librería nin buscalos na biblioteca. O meu consello é que pois descarguedes libros para ler, que é unha boa actividade para o tempo de lecer, xa que temos que estar confinados na casa polo ben propio, polo ben alleo, pola solidaridade, e que, bueno, cando todo isto remate, pois o mellor, algunhas das recomendacións de libros ou libros que agora ledes en digital, porque hai editoriais que están ceibando o catálogo, parte do catálogo, para chegar a xente que teña un pouco de acceso á lectura, pois cando isto remate, podedes, o mellor, ler algunha cousiña que vos gustou durante esta época, que vayades o mellor a comprar as librerías para apoiar o sector, bueno, cultural, e as librerías que van a sufrir moito como casi todo o mundo con esta problemática. Se pode ser pois moito mellor no pequeno local, no comercio local, no pequeno comercio da nosa veciñanza do Carballiño, porque creo que se nos apoiamos todos e todas, pois moito mellor, claro. Bueno, pois nada, agora vos recomendo outro libro que lin non fai moito, ainda que é un libro que tiña, pero non o lera, é o En el camino, On the Road, de Kerouac, que é un libro que conta, bueno, unha viaxe polos Estados Unidos. Está considerado como, digamos, estandarte da Beat Generation. Mestura, pois, un ritmo moi frenético na hora de narrar, bueno. E a verdade é que é un libro que me gustou moito e que vos recomendo se tedes acceso a él, ou, bueno, se podes descargar de alguna biblioteca agora. É un libro que paga moita pena para min, En el camino de Kerouac. Bueno, outro libro que teño para aquí é dun veciño noso, de Miguel Anxo Fernández, O sabre do francés, que é un libro que lín fai algún tempo, que lembro que mo regalou, me agasallou o meu irmán Adolfo, e, bueno, son unha serie de relatos que para o meu gusto están moi ben narrados, pois sobre a época onde estiveron aquí, por aquí preto, as tropas napoleónicas, ainda que bueno, como digo, xa lín hai algún tempo. O libro que probablemente volva a ler se durante esta época de confinamento ou mellor máis adiante, pois teño algunhas lecturas pendentes, pero que paga moita pena tamén ler.
Bueno, aquí teño o mellor, pois, senón o meu libro favorito, un dos meus libros favoritos, que, bueno, unha novela juvenil, que se pode considerar, porque, de feito, aquí no dorso pon que a partir de 12 anos, que é Das cousas de Ramón Lamote, escrito por Paco Martín, que conta as historias de Ramón Lamote, que era un profesor de chairego, que, bueno, un idioma inventado, que supoño que se falaría pola terracha, e que é unha mestura un pouco a realidade, con un pouco de, digamos, de feitios surrealistas, pero con toque xusto, na medida exacta que lle dá, bueno, a lectura un toque moi especial e bueno, outra lectura que recomendo. Outro libro que vos recomendo este Tras do sol por, de Haruki Murakami, que é un autor que a mí me gusta bastante. En este caso, este libro de traducido galego, foi traducido galego tamén por outro veciño nos do Carballiño, por Gabriel Álvarez. E de feito, un pouco o que oí en este libro, lembrome por, bueno, porque vin que Gabriel era o traductor, por un pouco apoyar a alguén coñecido, alguén da vila, e me gustou moito esta historia, que, bueno, transcurre en Tokio, unha serie de, xa foi un pouco que o lín tamén, unha serie de ambientes sórdidos, nocturnos, que se van entrelazando aquí nesta narración, e paga moito a pena, porque ademais está traducido a galego, e a raíz deste libro, pois, bueno, me profundicei afondei na obra de Murakami, e me parece un autor moi interesante que a mí me gusta moito. Bueno, aquí traigo tamén, por exemplo, outro libro, este é bastante, un libro bastante, digamos que bastante denso, aínda que bueno, é un libro moi interesante, que é, bueno, de Roberto Bolaño, Los detectives salvajes. Unha historia que conta a vida de, bueno, de Ulises Lima e Arturo Velano, que eran, bueno, nunha época das súas vidas, digamos que eran uns rapaces novos con pouco que perder, e bueno, conta as andanzas de a través de narracións que se sitúan en diferentes puntos, incluso transoceánicos, que van contando estas aventuras de detectives salvajes, que é unha novela que está considerada, bueno, unha das obras cúspides de Roberto Bolaño, e a verdade é que é unha narración moi entretida. Eso sí que é verdade que é bastante extensa, pero, bueno, para esta época de confinamento, pois ideal, porque ese cadra, se alguén ten na casa, pois está moi ben para ler, non perder o fío. Outra obra que traigo aquí é A luz do candil. Esta é unha edición, unha das primeiras edicións, xa ten bastante tempo, de Ángel Fole. E, bueno, son unha serie de contos, historias do, bueno, da montaña, sobre todo da zona de Lugo, estas relacionadas, pois, tamén, pois, con ese imaginario tan propio de Galicia, de, bueno, de do lobo, dos contos de medo e cousas así, que está moi, bueno, Ángel Fole, un mestre que pouco se pode dicir del, que a verdade é que tamén é outra lectura que xa lín fai tempo e que seguramente, pois, volva a repasar porque me parece moi, bueno, moi entretida e con moita calidade. Outro autor para min imprescindible dentro da literatura galega que finou hai pouquinho tempo é Agustín Fernández Paz. Aquí traigo este libro que o único que queda é amor, que tamén, bueno, Agustín Fernández Paz, eu creo que todo que lín del, pois, é imperdible.
son obras con moitísima calidade, moitísima imaginación, que pagan moita pena. Neste caso, pois, son historias vencelladas co amor, coa nostalgia, coa tristura, pero bueno, escritos dun xeito, pois, formidable, cunha pluma senlleira que tamén, dende o meu punto de vista, dende a miña humilde opinión, un autor máis que recomendable. Se tedes posibilidad de acceder a algún dos seus libros, supoño que moita xente os terá na casa, pois están, a verdade, que están moi ben para ler en calquera época. Bueno, e xa vou rematando, agardo que vos entretivera un pouco o que vos recomendo ou o que vos suxiro. Bueno, este é un libro que estou lendo agora, que, bueno, empecéi hai nada. Entonces ainda non vos podo dicir moito del, a verdade, porque ainda estou polas primeiras páxinas. Esta historia de Pedro Baruela, que está publicada por Gaia Edicións, que se chama En Branco e Negro, tamén é unha novela curta, que polo que lín na sinopse, pois, abarca diferentes temáticas relacionadas coa guerra, unha xornalista que se ve, pois, na tesitura de ter que investigar diferentes feitos, e, bueno, por aí parece que ven a trama. Entón, ainda non podo falar moito deste libro, pero, a diferencia das outras lecturas, que son lecturas que recentemente ou hai tempo lín, pois, ainda que algunhas non me acorde moito, pero son libros que sí que me deixaron a min un pouso, pois, como para recomendalos, incluso algúns deles me influíron a min como lector e a hora de ser, bueno, de tamén escribir unha novela, non directo ou indirectamente. Entón, este En Branco e Negro, pois, digamos que o libro que agora estou lendo é algo que me recomendaron a min, entón, bueno, como que mo recomendou, ten a miña total confianza, eu tamén vos lo recomendo a vos, ainda que non podo falar moito del, porque non estou empezando a lelo. Bueno, e para rematar, un dos meus libros favoritos, que tamén o lín fai tempo, coido que xa no instituto, que Cousas de Castelao, neste caso edición de Galaxia Editorial, un conxunto de relatos curtos tamén, moi breves, que, bueno, contextualizados na época na que unha figura tan senlleira como Castelao, que era escritor, médico, pintor, bueno, de todo, é un home que casi poderíamos encarar nas correntes renacentistas, é unha figura impresionante dentro da nosa cultura, que bueno, nos aportou, deixou un legado bastante importante. Pois nada, se me permitides, para despedir esta serie de recomendacións, vou vos a ler un relato pequeno, dos que conforman este libro de cousas que, bueno, que a min quizá ese é o que máis me gusta, que se chama Un barbeiro de sábado. Permiso. Era un barbeiro de sábado, que amaba os libros que non entendía e gustaba de lelos todos enteiros. Unha vez topeino coa testa pousada nas mans, o xeito dun pensador, e díxome: estou profundando. E dende entón, para min, hai homes que profundan. O tal barbeiro de sábado pasou pola vida cos sentidos revirados cara a súa ignorancia, traballando a carón dun compañeiro que tiña os sentidos abertos ao mundo. Ensumíase arreo dentro de si mesmo para profundar nos misterios da outra vida e sempre remataba laiándose: non podo profundar máis porque non sei latín. Un día pousou os ollos no mar, ende xa máis reparaban cousas miúdas, e despois de ter profundado un bo retrinco de tempo, deitou na orella do seu compañeiro esta frase: o mar, sabes, o mar é un fenómeno. O probe barbeiro de sábado asombraba a todos coa súa sabencia. Unha vez púxose serio, como un frade de pau, e asegouroulle o compañeiro: eu teño que morrer e teño que ser xulcado, pese que me pese, sabes? E dicía-o soletreando o pese que me pese. As máis veces, o barbeiro de sábado duvidaba dispois de profundar en cousas do outro mundo. O probe barbeiro de sábado morreu, e puxeron nunha caixa de pino, e o seu compañeiro foi a velo e botou unha bagua. E unha muller, das que facían o pranto, decía: a
Agora xa non profundas, agora non profundas, porque xa o sabes todo. Pois esta era unha das historias que compoñen este libro de cousas de Castelao, que, bueno, a derradeira das recomendacións literarias que na miña opinión, ou bueno, na segundo o meu criterio, pois son algunhas das obras que se tedes a sorte de telas na casa, pagan a pena ler durante esta época de confinamento. Nada máis, despídome de vos, agardo que vos gustara esta mini sección. Bueno, un mini consello, que un gran consello, que vos quededes na casa polo ben propio e alleo, por solidaridade, porque estamos vivindo unha época moi controvertida e vou para todo o mundo que intentemos pasala do mellor sitio posible, pero na casa hai un montón de cousas para facer, hai un montón de cultura para acceder a través da rede, diferentes canles. Entonces, pois eso, ainda que sea un pequeno esforzo, pois a quedar na casa. Un bico. Parking Santa María Nai. O parking máis barato de Galicia.